Se estas 33.000 hectáreas que vamos a entregar antes de final de ano van a convertir aproximadamente en 47.000 galegos e galegas en propietarios de novas fincas concentradas, máis rentables, unidas con unha extensión superficial maior. De por tanto, vamos a chegar a unhas 47.000 personas eh, que é unha, unha cuantía moi importante, sobre todo porque as vamos a concentrar neste último semestre deste ano. 47.000 personas, 33.000 hectáreas é o compromiso para este ano. Pero reitero, eh, temos neste momento tres ferramentas moi importantes. A lei, que prioriza as concentracións en zonas de explotacións gandeiras e explotacións agrícolas. Segundo, a, a posibilidad de facer sempre, sempre concentracións eh, entre por acordo dos propietarios dado que non se paga ningún tipo de impostos e terceiro, un incremento de multiplicar por tres o dinero que tenemos para concentracións de 8 millóns a 25 millóns de euros eh, unha multiplicación moi importante porque eh, acabamos de priorizar estos 25 millóns de euros para as concentracións parcelarias.